Welcome to Washington! A historia que coñeceremos hoxe no país máis grande do mundo a dun xornalista de Vigo que deixou no todo por vir os Estados Unidos. 25 anos despois é o director do xornal en español máis importante da capital estadounidense, unha publicación que ademais é propiedade do Washington Post. Benvidos á cidade da Casa Blanca. Dos Estados Unidos, porque o noso galego que é xornalista traballa aquí, imos a ver por qué. A ver, Alberto. Espera que vos fago unha foto e os tomo en vídeo tamén para o meu xornal. Que facemos aquí? Por que comezamos aquí o día? Hoxe empezamos moi cedo a miña xornada laboral porque hai unha manifestación aquí desde as 9 da mañá diante da Corte Suprema de Estados Unidos. A Corte Suprema ten que decidir se aproba as medidas migratorias do presidente Obama. This is about the present and the future of the United States. Eu son de Vigo, e non o niejo. Dediqueime a facer poesía nas rúas. Montamos o grupo Comunicación Poética Rompente. Métome na literatura infantil, métome na televisión de Galicia, traballo nos medios de comunicación, escribo en prensa, bla, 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 e de golpe hai unha cobertura que había que facer na televisión de Galicia, que era a visita de Manuel Fraga a Cuba. Foi fascinante. A miña volta, a miña muller xa tiña as maletas e as caixas feitas. Galicia non acababa de encher ese vaso que é unha mestura de ambición persoal, de ambición profesional, de necesidades emocionais. Aí en Texas cambiei cueiros, tiven un fillo, e despois pois metime na universidade, paguei meus estudios e fíxenme xornalista na Universidade Estadounidense. Estamos na rúa K de Washington DC e estamos achegando á porta do novo edificio do Washington Post. Aquí é onde traballo eu. E ademais podes tocar isto, que isto é un pouco como a cabeza do santo no en Compostela. Isto é como o centro de operacións do Washington Post. Bueno, Alberto Danti, eres director de Tiempo Latino, ¿no? Que é unha publicación do Post. Como chegas a isto? Estaba traballando de profesor de literatura española en Johns Hopkins University. Coñezo alguén que é dono dun xornal que se chama El Tiempo Latino. Uh-huh. Eu digo que non me interesa e ele obrígame a tomar as rendas deste xornal. Chamo a porta do Post, explícolles a necesidade de ter un xornal en español. Mira ti por onde, un recén chegado, a un galego, creenlle. Hola, Foz, familia de Foz. Eres galega. Claro, eres galega de Foz. Sí. ¿Cómo te chamas? Viviana Rouco. ¿Y qué tal se traballa aquí co xefe? Podes dicir. Me encanta, muy sí. Bien. Otro gallego, nací aquí. Ela naceu aquí. Eres filla de galegos, sí. Entón. Sí. Ela é primeira generación. Cando viu pedir traballo a Washington Post, é diseñadora. Eu vin o seu apelido, dixo Rouco, pero ti non és de aquí. E Alberto, entón, cando viches Rouco, dixeches, pois conmigo. Sí. Para min, sí. Os da tribo somos así. Sí. Bueno, agora vamos ao meu cubículo, ao meu despacho. Estas caricaturas pertencen a un gran artista do Grove, que se chama Goge. Esta é unha carta que nos acaba de chegar de Obama. Do presidente? Sí, felicitándonos polo noso 25 aniversario. Que maravilla, ¿eh? Un galego de Vigo codeándose co presidente dos Estados Unidos. Esto eu nunca visto. Eugene Robinson es un ganador do premio Pulitzer. Es una de las grandes voces en Estados Unidos y una de las grandes voces del Washington Post. Un saludo para el país más grande del mundo.
Bueno, bueno, vaya nivel, vaya nivelón. Todo un premio Pulitzer, los premios más importantes a nivel xornalístico mundialmente conocidos, sí. Mandándonos un saludo a nos aquí, o país más grande del mundo. Chegamos, lonxe. E de feito, caché, é alto. Sí, sí, lonxe alto. En Navidad vendaño, ainda máis, porque chegamos ata a cociña. Despois de visitar o Washington Post, pasamos un momentiño por a embaixada, pero fomos ata a casa de Alberto e coñecimos ali a súa muller, que se chama Suni, é un encanto de muller. O caso, que estivemos na casa de Alberto Avendaño, coñecendo ademais a outros galegos, a galegos ilustres de Washington, todos pertencen a un grupo de galegos así ben importantes na capital estadounidense, e tivemos a sorte de probar a cea de Suni. Estamos entrando na embaixada de España aquí en Washington por unha razón moi sencilla. O actual embaixador, don Ramón Gil Casares, como galego, ten que decir algo para Galicia. Perfecto, pois vamos para dentro. Bendito, moitas gracias. Hola, bons días, embaixador. Aida, encantada, Televisión de Galicia. Don Ramón Gil Casares. Usted é galego, fillo de galegos, como é eso? Eu sou fillo de galego. Fillo de galego. E de onde é o seu pai? O meu pai era de Santiago. ¿Voltou alguna vez a Galicia? Sí, bueno, yo vuelvo casi todos los años en verano, ¿no? Aquí tenemos usted unas vistas privilegiadas de Washington. Plaza que se llama Foggy Bottom. Tenemos ahí la gran delegación de la Unión Europea. Un saludo para el país más grande del mundo. Perfecto, muchísimas gracias, embaixador. Nada. Bueno, imos de paseo, tenemos a Luis esperándonos dentro del coche, vamos para arriba. Este señor no es un chofer, este señor es... É un amigo, é un traballador importantísimo dentro da estrutura que construímos en el tiempo latino. Foi paracaidista no exército boliviano, o sea que é un tipo que hai que ter moito cuidado. Gracias a Dios, tengo a oportunidade de tener un gran jefe. Eu desplazo-me moito para vir Washington, para vivir Washington en metro. O metro de Washington é como a vida mesma, é dicir, nada funciona o 100% nunca. Estamos en Maryland, xa deixamos Washington atrás, deixamos o Washington Post, e agora estamos na miña casa actual. Aquí vivimos a miña muller e máis eu, porque quedamos en fillos, que é o que lles pasa á xente que ten certa idade. Bueno, benvidos, benvidos. Estará Suni durante moitos anos. Sí, acabo de llegar de trabajo. Hola. Isto é o recuncho onde nos estamos agachando. Bueno, está precioso, cheo de recordos, xa veis os argadelos así de entrada. Desde que os fillos se fixeron maiores e empezaron a escapar polo mundo. Hemos ido de casa... A apartamento. Chegará un momento que vamos a acabar vivindo nun coche. Sempre cando sexa ao lado da praia, todo estará ben. Bueno, unha cosa, Alberto, entendo que Suni non é galega, xa é evidente. Como que non é galega? É de Cuba, por eso é galega. Como vos coñecistes, Alberto? En Barcelona eu estaba escapando de Italia, cheguei a Barcelona, invítame a unha festa nunha casa e está ela aí. A fiesta de Enrique, en la casa de Enrique. Plof, Castro. E plof, non? Non, eu dixen... Para él. Que foi? Non? Para él. Eu foi o que lle dixen, foi que se casara conmigo, que eu nunca casara. A teoría é que eu vin os meus fillos nos seus ollos. Eso é o que dice. Oh, que bonito. Que fotos tes aí? Que tes unha ristra de fotos, esa colección. No, isto é o que fixo Suni, a miña muller, cando os fillos empezaron a voar, empezou a crear unha especie de mausoleo. Aquí hai un pouco de todo. Alberto, cantos fillos tes? Son dous, son Sean e máis Kenia, Kenia Elena. Cantos anos teñen? Kenia ten xa, vai cumplir 26, e Sean acaba de cumplir 23. E que fan? Sean está traballando para o Senado, para unha senadora en Hawái. E Kenia está facendo o seu doutorado en xaponés na Universidade de Wisconsin, en Madison. Isto fixo cando estaba na high school, cando estaba na escola secundaria. E agora o que fai é manga, en xaponés. Ahora, they don't love you like I love you. Slow down, they don't love you like I love you. Back up, they don't love you like I love you. Step down, they don't love you like I love you. Can't you see there's no other man above you? What a wicked way. Tens terraza, non, Alberto? Temos terraza, ben, anda, sígueme. É perfecto para vixiar aos meus amigos yanquis. Entón, eu sei exactamente a hora a que se desperta aquela muller, porque se encende unha lampariña. Chega a fin de semana. O que fan é empezar a cortar céspede, empezar a facer ruido. O que fan das películas americanas, entón, é certo, non? Claro. A ver, Suni, que encantame esta cociña. Que hai por aquí? Que estamos cociñando para cear? Bueno, que estás cociñando? Voy a hacer unha sopa, ¿o? Que es un arroz un poco aguado. Tiene col, sí. Tiene arroz con tomate, okay. Y pollo,
Este es una maravilla. ¿Sí? ¿Qué mira, tienes dentro? Tienes dos puertas. Wow, pero a ver, ¿podemos ver lo que hay dentro? Sí, como no. Que tienes muchísimas salsas, ¿no? Aquí algo sí, normal sí. En América. Sí, es normal tener muchos tipos de salsas, aunque yo uso mucho aceite de oliva. Pero como Alberto y yo siempre, los dos trabajamos, pues tenemos muchas ensaladas preparadas. Ok. A ver quién son. ¡Hola! ¡Anda! Los científicos. Es Sonia Villamol. Hola, ¿qué tal? Hola. Es Shaila. A ver, pasa. Esta es la científica de Galicia más importante del mundo. Sí. Shaila, ¿quieres agua con café? Sí, por favor. Pero ¿cómo, eh? Pero el que va a hacer es la profe. Yo no puedo. Entonces, yo sigo a esta. Bueno, pues con este lobby de galegos íbamos a despedirse a reportaxe de Washington, que tenemos moito que comer todavía. ¡Hasta luego! ¡Adeus! ¡Hasta luego! ¡Adeus!